Bueno, estamos con Guadi Galego na súa xira Síntese Horizonte, que é un enorme prazer poder formar parte dela. Animo a todo o mundo a que veña a vernos, Eu porque tamén, é un sí, señor, hai que ir. espectáculo, sí, é un espectáculo que merece moitísimo a pena. Non se ven moitas veces espectáculos así. Temos a grandísima sorte de que Guadi nos permita poder leválo a cabo, non? E despois estamos coas vacas tamén, que temos concertos no verán, na nosa xira de Rebobina Divas Live, que é unha xira moi divertida, que, a verdade que eu animo a todo o mundo a ir, pero especialmente a xente que este así un pouco como de baixón e tal, que veña, porque vamos, o sea, é un chute de felicidade e de Música de alegría. calidade, humor garantizado e un Sí, bon rollo no escenario sí. fabuloso. No, pasámoslo moi ben, moi ben, moi ben. Que veña todo o mundo vernos e neses proxectos E estarei con no ese verán. disco que estás cociñando, non? E con ese disco que estou cociñando, que a ver se sae a final de ano. Xa lle tes posto título ou todavía non? Non, pero que eso para min, eso é o máis difícil de facer, mira o que che digo. O nome creo que vai ser, non sei, creo que vai ser o último que aparezca. Unha vez que este feito todo direi, vale, chamaste así. Pero por agora ainda non o sei, non. Pero bueno, xa vos irei adiantando cousas. Por Seguramente a favor, final do redes verán. sociais, Sí, que todo o mundo este pendente de Falla sí. Díaz, porque Vale. vai haber moito que ver neste futuro máis próximo. Moi ben, moitas grazas. Grazas a ti, Falla.